Recentemente houve unha polémica bastante acesa na internet, nas redes sociais, por causa da publicación dun traballo da Real Academia Galega en que anima as persoas que teñen apelidos con xe ou con xota, que se escreven así por tradición, por exemplo, Xestoso, que normalmente se escreve con xe, ou Requeixo, que normalmente se escreve con xota, pois animos a galeguizaren os apelidos no sentido de os escreveren con xis. Mas tamén hai moitas persoas galeguistas e que escreven normalmente en galego que non desexan facer esa modificación porque entenden que a grafía xe ou xota tamén é histórica do galego, non? Mas por qué? Por que se dá esta polémica e por que hai uns partidarios do xis e outros partidarios do xe e o xota para escrever estes apelidos? Bon, o primeiro que é interesante que saibades é que esta polémica gráfica é unha das máis prolongadas do galego escrito. Prácticamente desde que comezou a reescreverse o galego desde o século XVIII e do século XIX, é unha polémica que acompaña o galego, por exemplo, en moitos artigos de imprensa, habendo partidarios de escrever este tipo de palabras con xis e habendo os partidarios de escrevelas con xe e xota, non? Mas o momento inicial da polémica pódese localizar no momento de finais do século XVIII en que foron publicadas por un editor madrileno que se chamaba Joaquín Ibarra, foron publicadas por ese editor as obras completas de Diego Cernadas, que era máis coñecido e aínda é máis coñecido polo cura de Fruime. Até ese momento, prácticamente todos os escritores e todas as persoas que utilizaban o galego utilizaban as tres grafías, xe, xota e xis, para representar, por exemplo, este tipo de palabras. Xeada escribíano con xe, xeito escribíano con xota e peixe escribíano con xis. Da mesma maneira que xeada sería, por exemplo, xente, da mesma maneira que xeito teríamos, por exemplo, hoxe, ou da mesma maneira que peixe teríamos, por exemplo, deixar. Non vale a pena agora explicar as regras completas, mas existían estas tres grafías para representar o mesmo son que era x, non? Que acontece? Que na mesma altura, en castellano, en finais do século XVIII e principios do XIX, existía a posibilidade de representar o son j, o fonema j, por exemplo, na palabra mujer, existía a posibilidade de escrevelo tamén con xis, non? E entón o editor Joaquín Ibarra, no momento de editar as obras deste cura de Fruime de que vos estaba falando, decidiu utilizar ese grafema do castellano, esa opción gráfica do castellano, para todas as palabras galegas, non? De maneira a descomplicar, a simplificar o facto de que no galego un único fonema se escrevese con tres grafías etimolóxicas. Entón o resultado destas palabras pasou a ser, a partir da publicación das obras de Diego Cernadas, pasou a ser este: xeada, escrito con xis, xeito e peixe, as tres palabras escritas con xis. A partir dese momento, pois moitos autores galegos adheriron a esta proposta deste editor, por exemplo, Rosalía de Castro, escreveu toda a súa obra só con xis, e outros autores tamén do Rexurdimento, como Eduardo Pondal ou Xan Manuel Pintos, continuaron a escrever todas estas palabras coas tres grafías etimolóxicas, con xe, xota e xis. O debate continuou até os nosos días, habendo quen prefira continuar a utilizar as grafías etimolóxicas porque entende que non vale a pena abandonalas desde o momento en que iso significa que nos afasta das outras variedades do galego e portugués no mundo que as continúan a usar as tres, e, por sentido contrario, hai quen prefere usar apenas o xis para todas estas palabras porque entendía, sobre todo, que o facto, sobre todo naquela altura, o facto de o galego non estar nas escolas impedía que tivese suficientes modelos gráficos para as persoas saberen escrever correctamente estas palabras. Que acontece? Que hoxe en día o galego xa está na escola, xa temos modelos gráficos para que as persoas o aprendan correctamente, entón penso que hoxe en día debemos voltarnos a facer a pregunta se vale a pena deixar de escrever estas palabras así, xeada, xeito ou peixe, igual que no resto da lusofonía, igual que as escreven 250 millóns de persoas no mundo. Continúa a valer a pena no mundo actual das comunicacións e xa co galego na escola?